Este mediodía se ha presentado la segunda bandeira Barbanza Arousa, que se disputará este sábado en Aguiño, parroquia de Ribeira. A Mancomunidade Arousa Barbanza, que engloba os 4 concellos de Ribeira, Pobra, Boiro e Rianxo, supón un orgullo poder albergar esta liga que terá tamén competición feminina e masculina. Serán unha xornada pois, de sábado onde esperamos atraer a milleiros de visitantes, especialmente chegados dende Euskal Herria, e, por tanto, o noso recibimento e agradecemento tamén porque a ACT pois, teña o interese de desenvolver probas deportivas no noso concello. As persoas que participen da regata de Traíñas, como as persoas que nos visiten para ver esa regata, pois poderán ver unha paisaxe completamente extraordinaria, con illas, con parques naturais, parques nacionais, e tamén unha das mellores gastronomías que hai en toda a península. Vamos a estar en unha localidade donde a regata va a estar un pouco máis abierta e expuesta pues, a lo que son o mar e o viento. Promete ser un campo divertido para remar e divertido para ver, para disfrutar desta regata.